Cullerciencia se presentaba esta mañá en o Colexio Ría do Burgo, con presencia do alcalde de Culleredo, José Ramón Riobó, que estivo acompañado, por certo, da concelleira de Educación, Cristina Pardo. Estiveron tamén presentes na roda de prensa a directora do Colexio Ría do Burgo, do que partiu do Clube de Ciencia hai anos pois este proxecto Usía Sedes. Tamén estivo Óscar Domínguez, que é representante neste caso de unha das institucións que xunto ao Concello de Culleredo pois está detrás tamén do apoio á Cullerciencia, que é o Centro de Formación e Recursos da Coruña, é o seu secretario neste caso Óscar Domínguez, e por suposto Vicente Muñoz como coordinador do proxecto audiovisual do Colexio Ría do Burgo e, como saben, colaborador habitual de Radio Culleredo. Pois a eles os imos escoitar unha proxecto, o de Cullerciencia, que terá lugar o sábado 6, é dicir, de mañá en nunha semana, a partir das 12 do día, no recinto multiusos do Burgo, no campo da festa, xunto a Ría, entre as 12 da mañá e as 8 da tarde, e que de novo pois vai a congregar a un montón de centros de Culleredo, de toda a comarca, mesmo pois algún de fora do noso entorno da provincia, e tamén pois as universidades e a entidades interesadas tanto no ensino como na divulgación da ciencia, digo, nas universidades, as propias institucións políticas e tamén académicas. Escoitamos aos protagonistas desta mañá, unha rolda de prensa que teña lugar no propio centro e que acudiu por parte de Radio Culleredo o noso compañero Óscar Romero, que fixe un traballo esta mañá importantísimo para que agora vostedes podan escoitar o que decían os participantes. Escoitamos a Uxía Sedes, a directora do colexio, presentando a edición deste ano de Cullerciencia. Pois simplemente contar un pouquiño de que vai este proxecto, que, como dicía, vai pola súa octava edición, e que imos festexar o primeiro sábado de xuño, que terá unha duración de 12 a 8, nesta ocasión que tivemos que ampliar unha horiña pola súa especial demanda. E tamén queríamos explicarlles un pouquiño a toda a xente pois en que consiste este proxecto, non? Entón, explicarlles que este ano contamos con 15 coles, que veñen tamén 3 universidades, teñen esa representación, e a maiores 12 institucións. E que este ano non solamente veñen coles de Cambre, de Culleredo, senón que ampliamos tamén aos coles de Oleiros. Entón, bueno, darvos a benvida, por suposto, darvos as grazas a todos, porque sen a vosa colaboración, especialmente do Concello do CFR, sería inviable poder facer isto, sobre todo por cuestións económicas e tamén organizativas. No acto estivo presente o alcalde de Culleredo representando ao Concello, que a institución pois que colabora, que dá o primeiro respaldo ao evento. Así se manifestaba o alcalde. Bueno, pues para nós, o decimos sempre, un honor poder colaborar con Cullerciencia. Coñecemos pois esta iniciativa de os seus inicios, onde se facía dentro do centro educativo, e donde creo que ademais tivechedes os poucos anos xa o no mismo ano recoñecemento de diferentes institucións e tamén de premios que, aínda que son de carácter privado, pois teñen unha importancia relevante, porque estamos falando dun ámbito nacional, ¿no?, a hora de valorar pois certames destas características. E o certo é que a cuestión pois foi evolucionando, a comunidade escolar deste centro educativo pois creo que estivo sempre moi implicada con toda esta iniciativa. E iso, pois, ao noso criterio non podería pasar desapercibido, porque si ben dende o Concello non tiñamos unha iniciativa destas características, o poder aproveitar o talento que dende o colexio se puso encima da mesa para poder organizar un certame destas características, pois o tiñamos que aproveitar para fomentalo, e fomentalo significaba pois dotalo económicamente para que non só a comunidade escolar do centro Ría do Burgo, sino tamén toda a comunidade escolar do Concello de Culleredo, que era o noso compromiso, e tamén a comunidade escolar de diferentes puntos da comarca e de España, pois poderan coñecer un certame destas características. E de aí pois foi esa aposta, creo que o terceiro ou cuarto ano que xa está na rúa, que xa está nun entorno que tamén está moi relacionado coa ciencia, co benestar, coa biodiversidade, como é a Ría do Burgo, a esplanada Río do Burgo, e aí pois creo que pois foi o culmen para ter ese éxito e esa expansión que se merecía a Cullerciencia. Ademais, cunha significación moi importante e un acordo que chegábamos coa anterior dirección e que se mantén coa anterior dirección, que se mantén coa actual dirección, que era non competir,
certames e con eventos destas características, porque ao final pois a sociedade iba a ir a ver un certame a Coruña ou o certame de Cambre ou de outra localidade e se iba a encontrar sempre o mismo. E eu creo que ese feito diferenciador, ese eixo diferenciador deste certame foi o que lle fai que continúe no tempo, que teña identidade propia e que cada ano pois non teña ningún altibaixo, porque o único condicionante que podemos ter é que o tempo este mellor ou este peor para que a afluencia de público se consolide nese espacio, pero que si está garantizado é que pois as institucións que participan poñen de manifesto a importancia de que dende a base da educación pois estemos fomentando temas relacionados coa ciencia, pero incluso coa ecoloxía, como é o que estamos pelexando tamén dentro do Concello, tema de recollida de lixo, tema de cuidar o noso medio ambiente, coñecemento do noso entorno rural e de por que pois hai que cuidar o noso entorno, porque aí está a nosa calidade de vida, e todo eso pois se fai nesta Cullerciencia. É certo que dentro do Concello facemos unha aportación económica probablemente das máis importantes para eventos destas características, creo que está en torno pois aos 20.000 euros, pero creo que paga a pena ter esos stands, paga a pena pois ter esa cuberta pois no propio recinto feiral do Burgo, porque iso fainos sin dúbida máis atractivo e pon tamén en calidade pois os nosos nenos e nenas que estudian en centros que non só fan educación ordinaria, sino que tamén dentro desa educación extraordinaria e extraescolar pois fomentan cuestións tan extraordinarias como esta. Así que, para min, como digo, como alcalde, un honor o poder respaldar esta iniciativa e felicitarvos por todo elo, e tamén a todas as institucións como é a Xunta de Galicia e aquelas que colaboran en algún momento pois tamén o Goberno de España, etcétera, pois tamén tivo a súa pinceladiña pois colaborando con este certame, e por suposto as empresas e as institucións privadas que colaboran aquí, como en algún momento pois o CETIN, a Policía Nacional, forzas de seguridade, etcétera, pois que están aquí presentes, pois eso dignifica e fai máis grande este certame. Así que, como digo, dentro do Concello, na pequena aportación ou gran aportación que facemos, o máis importante é que vos estades aí sempre dispostos a facer este certame. Bueno, estamos a escoitar pois, o principal das intervencións dos participantes nesa rolda de prensa de presentación de Cullerciencia, o grande evento que mestura ensino e ciencia e que terá lugar pois, de mañá nunha semana no recinto multiusos de O Burgo, no Paseo Marítimo. Bueno, pois, un acontecemento que xa é unha cita, ademais, moi divertida, un día moi entrañable, con un dispositivo dos nenos do Colexio Ría do Burgo, ademais, que teñen, pois, aproveitando que agora nos colexios hai unha infraestructura para ter emisoras propias, despois de que nos últimos anos a Administración Educativa fora facilitando que puidesen acceder a medios para montar as súas propias emisoras, digamos, internas, en os nenos de Colexio Ría do Burgo hai que decir que teñen un despliegue técnico impresionante que van poder disfrutar vostedes se se achegan ese día. Pero, volvendo ao que nos ocupa a presentación de Cullerciencia esta mañá no Colexio Ría do Burgo, imos escoitar agora outro dos intervintes na presentación, que é Óscar Domínguez, o secretario do Centro de Formación e Recursos da Coruña, outra das institucións que respalda o evento. Simplemente agradecervos a vos que continuedes por 8º ano consecutivo liderando este proxecto, que, como ben acaba de decir o alcalde, importantísimo para as familias, para o alumnado, porque acabo de decirte tamén agora, cando o alumnado explica, está aprendendo ciencia, está aprendendo comunicación, se está empoderando, as familias eso perciben, o profesorado lle implica programar dun xeito máis serio, porque ese traballo que está aí, pois, visibiliza todo feito dentro da aula, reutilízase para outros cursos, profesorado que se acerca coas súas familias ou que ven a expoñer o seu traballo, ve como traballan outros compañeiros e importa eso ao seu centro. Tería un xeito de crear unha rede de traballo, unha rede de centros, que é un pouco tamén o papel do CFR, que non só se queda en cursos hallados de formación,
senón que intentamos que se construa unha rede de profesorado e de centros que traballan nunha liña. Entón, bueno, cando chegou a nos esta proposta, pois a xulgamos completamente interesante. Outros anos temos participado con noso stand. Este ano vimos tamén, gracias ao vosso convite e a vosa insistencia, e agradamos que isto siga sendo moitos anos. Cullerciencia vai ter un protagonismo especial, lóxicamente, para os alumnos dos distintos centros. Vai haber moitas actividades, todo un día de propostas. Vicente Muñoz coordina precisamente o programa, como saben, o coordinador do proxecto audiovisual, colaborador habitual de Radio Culleredo, e esta mañá explicaba un poquinho de que vai ir a edición deste ano. No noso colexio temos entre outras, dúas fortalezas ben visibles, que unha é o ámbito científico, que o vemos na Cullerciencia, pero o ámbito audiovisual tamén é un punto forte do colexio, non? Dende o proxecto. E dende o inicio xuntámolo, fixemos un cambio. Antes era o Xía, cando eu estaba organizando, ela o Xía que se encargaba de xestionar o tema do audiovisual, e agora é ao revés. Creo que estamos no sitio correcto. Dicirvos, pois nada, que nos desde o noso stand de radio, chamolle radio, pero realmente é o proxecto audiovisual en sí, facemos unha emisión en directo de toda a feira en Twitch. Este ano cantas horas son? Son xepa, non? Son 8 horas, porque vai ser non de 12 a 8, que o adaptamos un pouco tamén á afluencia de xente. Empezar moi cedo non ten moito sentido, porque a xente realmente ven para a misa, non? Entonces xa ven para ali, pero sí que lle gusta marchar, porque temos a sorte de que a esplanada está moi ben, como quede un día bo, que case sempre tivemos así, en todas as edicións, algunha que choveu un pouco, pero solucionouse, dá gusto estar ás 8 da tarde ali, entonces costa lle marchar, entonces ás 7, ide marchando, entonces non marcha. Entón, facemos un programa prácticamente de 8 horas. Temos un equipo de rapaces que xa están de volta e medio de facer radio e tele. Temos conexións en directo cos stands que se emiten, é unha chulada. Teño que dicir todo gracias tamén a Roberto, que está agora na parte técnica, que controla un montón. Digamos que nos, como profes, meneamos aquí, non? Xestionamos os rapaces, e a parte técnica deixamos ya que sabe moito, entonces, quedanos unhas cosas moi chulas. Entonces vai haber unha mesa redonda, por contar un poquinho, que este ano vamos a facer con coles do Concello, porque este ano faláramos, cando empezamos a enfocar o tema da Cullerciencia, pensamos en ir gañando un pouco o enfoque escola, non? Nós somos un cole, pois montamos unha feira na que teñan máis protagonismo os coles, non? Entonces intentaremos a ver si podemos cada ano gañar en colexios, que as institucións son maravillosas e queremos que veñan todas, non? Pero é certo que gustanos que se vexe o traballo, dixéchelo tío José Ramón, e dixéchelo tamén Óscar, Uxía, que se vexe o traballo dos colexios, que non sexa un traballo, un produto que queres exhibir, non, é o que fixo curso, e que é mellor que unha feira como esta para velo. Teremos despois, a mesa redonda estará moderada por Fran, o director de Radio Culleredo. Despois, sempre vindes por ali as autoridades, e tamén temos ese ratiño para charlar con vos, para preguntarvos, e que comentedes tamén, que tamén nos gusta moito. E despois xa deixamos paso a que vayan pasando coles, e vamos, vai sendo moi bonito. Os rapaces son os que, ainda que este no medio un pouco para moderar, pero son os rapaces os que preguntan e os que fan todo ese tipo de cousas. Entonces, a nos gustanos moito, os rapaces encántalle, e despois todo ese material queda tamén exposto, que podedes ver e vese nas visualizacións, que é unha cousa que gusta moito. Así que, Pois isto foi a roda de prensa, foi máis longa, pero é o principal de a presentación de Cullerciencia. Lembren, o vindeiro sábado 6, é dicir, de mañá nunha semana, no recinto multiusos do Burgo, a Feira da Ciencia e do Ensino en Culleredo, pois coordinada dende o Clube de Ciencia do Colexio Ría do Burgo, con o respaldo do Concello, do Centro de Formación e Recursos de A Coruña, entre outras institucións.